¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V, es lunes 29 de abril. Don Emilio Pérez Touriño, moi boa noite. Boa noite, placer. Bueno, luns 2 de marzo do ano 2009. Que pasou aquel día na vida de Emilio Pérez Touriño? Casi 4 anos, pasados 4 anos xa. Algo pasado, xa. Sí, bueno, pues que a vida política en realidad é eso, non? Ganar, perder, e de maneira probablemente inesperada, pois a posibilidade de conducir todo un proxecto e un proxecto de ca ao final, polo menos a continuidade de outros 4 anos que eran imprescindibles, quedou truncado, digamos, pola mitade, non? E, por tanto, unha certa sensación de frustración, tamén de, en fin, de ter cumprido unha tarefa hasta onde un puido, e probablemente de ter realizado alguna cousa non suficientemente ben para non ter o respaldo electoral necesario para poder continuar. Bueno, estamos falando dese luns 2 de marzo do ano 2009, o día seguinte dunhas eleccións galegas bueno, que imposibilitaron a continuidade do goberno bipartito como consecuencia, entre outras cousas, de que o Partido Popular acadou maioría absoluta. Vendo que aconteceu dende entón na economía galega, na economía do Estado e no seu partido, foi precipitada a súa decisión de marchar? Bueno, non sei se, claro, o paso do tempo e a avaliación 4 anos despois permite facer un xuicio que probablemente non ten demasiado sentido, porque os podo facer con datos que entón era imposible ter, non? Eu tomei a decisión de abandonarlo porque creo que hai que asumir a responsabilidade da perda dun goberno, inda que fora mantendo unha maioría social de apoio sobre o Partido Popular, unha maioría electoral. En todo caso, perdimos o goberno, perdimos por un diputado, e, por tanto, creo que tocaba que alguén asumira e dera ese paso, non? Creo que a política pasa tamén fundamentalmente por aí. Por tanto, volvería a facer. Por eso non guarda relación directa con que 4 anos despois creo que estamos vivindo un gran fracaso económico, fracaso social, fracaso político. Certamente me preocupa, me doi de maneira moi importante o país, Galicia, como marcha, non? Estamos vivindo un auténtico drama, sin caer na exageración, non? En desestructuración social, en pérdida de cohesión, en nivel de paro, en fusida da xente nova, en caída do tecido productivo, un país en declive, en retroceso, e un partido, unha esquerda, unha oposición, que neste momento ten perdido o norte, que tampouco atopa o pé de forma de facer as cousas. Por tanto, a sensación que un percibe a de todos os cidadáns, claro, de moita preocupación, e doeme que o que pudo ser un proxecto de renovación, de modernización e de cohesión social do país quedara truncado. Pero dígame a verdade, en ningún momento nestes 4 anos, algún día concreto, no que pasaba cousas concretas, non se lle pasou pola cabeza? Pois o mellor tiñamos que ter aguantado un pouco para evitar que pasaran as cousas que están pasando. En ningún momento pensou que o mellor fora unha decisión, insisto, precipitada? Bueno, certamente hai bastante xente, non? Amigos, sobre todo, bueno, xente, ciudadanos da pé, moitísimo, que me paran pola rúa, dicir, algo para min cotidián durante ese tempo, desgraciadamente, co paso do tempo, todavía quizá máis, non? Cecais máis, que efectivamente me plantexan, oye, pero tal, Touriño, tiñas que haber seguido, Touriño, porque, en fin, eso está aí, non? Pero eu son unha persona que creo funcionei sempre con valores, con conviccións, con aquilo co que creo e defendo, non? E creo que hai que asumir unha responsabilidade. E, por lo tanto, que non podía adiviñar, non creo carregar con esa responsabilidade, e que iba a suceder todo tal como sucedeu, non? E que en vez de inducir un proceso de renovación e de asunción de responsabilidades no propio Partido Socialista, de renovación, de caras novas, dun novo proxecto a construir sobre aquelas bases, bueno, pois que se fixera o que se fixo, non? Que ninguén asumiu nada, se fixeron co control do partido e estamos nesta situación na que se chega. E o que sucedeu foi o peor do que podía ter sucedido? Bueno, polo camiño, a oposición en Galicia, francamente, creo que ten que facer un traballo de análisis de reflexión e autocrítica que está por facer e que non está a facer, non? Porque é moi difícil conquerir que, despois de gobernar 4 anos un país en plena crisis, o caso de Feijóo, resulta que a oposición consiga que o PP redoble a súa maioría absoluta, non? E que a oposición, en particular o Partido Socialista, perda o 44% dos seus apoios en plena crisis
que supón que debe desgastar o goberno, e a quen desgasta máis e de maneira moi intensa é a oposición, non? A unha oposición ao partido, en concreto ao Partido Socialista, o BNG desfaise, rómpese, tamén perde apoios. Por lo tanto, eso merece unha explicación profunda e un análisis profundo de cal debe ser o norte, cal debe ser a orientación, que tipo de política debemos de facer. Creo que todo isto está por facer. Creo que estamos perdendo o pé. Que non lle perdona a Pachi Vázquez? Estou falando, lóxicamente, dende o punto de vista político, vostede como home importante dentro do PSDG, constructor en parte da transición neste país, que é o que menos lle perdona a Pachi Vázquez? Bueno, realmente, unha forma de facer política que consiste na ausencia de política. Eu creo que, se tivera que resumir o erro que meu partido ten cometido nestes 4 anos, é que sustituiu a loita interna polo poder orgánico por facer política, que é aquilo a que un se compromete cando lidera e asume a responsabilidade de estar ao frente dun partido, non? Levamos 4 anos que si as incompatibilidades, levamos 4 anos que si os congresos provinciais ou as secretarías provinciais, levamos 4 anos agora coas primarias, levamos 4 anos no meu partido dedicados exactamente non á política, non aos ciudadanos, non a buscar solucións reais e alternativas reais para os problemas reais da ciudadanía, senón dedicados ao noso, ensimismados nos problemas do control da organización. Isto creo que é o peor que pode pasar á esquerda, non? É dicir, sustituir a política pola criba interna, pola secta interna, polo sectarismo. Creo que eso é un grave error. Por lo tanto, tamén atribuíble como non a quen é o seu máximo dirixente, en calquer caso. Por que quer que se están facendo así as cousas? Por falta de capacidade dos actuais dirixentes do PSDG? Por unha concepción do que ten que ser a vida pública diametralmente distinta da súa? Por que cree que se están facendo as cousas como se están facendo? Bueno, creo que a crisis que estamos pasando, non? Que é unha crisis económica en primeira instancia, pero tamén social e finalmente política. Por tanto, estamos vindo unha etapa moi complexa da vida. Si é verdad que a crisis a dereita política lle causa daño e desgaste, eu creo que non é menos certo, e todavía é máis verdade, que a falla da alternativa e a incapacidade para construir unha alternativa nestas circunstancias, sobre todo desgasta moito máis a esquerda, non? En particular dentro da esquerda o partido de referencia durante tantos anos que é o meu partido, que é o Partido Socialista. Entón, a crisis é debido a moitos factores, esta crisis política. Podemos falar de moitos factores, do divorcio entre goberno e ciudadanía, podemos falar da retirada do Estado das políticas públicas en función da presión dos mercados e o dictado dos grandes poderes, podemos falar da crisis de Europa como proxecto de convivencia e como proxecto de futuro, e podemos falar da crisis do modelo de partido, que probablemente é a que responde á pregunta que vostede me formula. Creo que na socialdemocracia hai unha crisis de descapitalización dos partidos e de profesionalización e de toma da dirección do Partido Socialista por profesionales da política. Eso conduce inevitablemente a un partido que pode tender e tende a aillarse do diálogo coa ciudadanía, a distanciarse, a afastarse dos ciudadanos, en definitiva a desconectar da problemática real e da vida cotidiana. Creo que isto está na base dos problemas que estamos a ter. Bueno, estamos falando dos últimos 4 anos, parece increíble todas as cousas que aconteceron, casi ningunha boa. Imos ver un pequeno vídeo, no que facemos un pequeno repaso, entre outras cousas, de como era este país, Galiza, hai 4 anos e como é agora. Que empeño de presentar á Comisión Executiva Nacional do meu partido a miña renuncia definitiva. No habían transcurrido ni 24 horas de la victoria popular que le dio la Xunta a Feijóo cuando Pérez Touriño presentó su renuncia. Dijo que se trataba de una decisión personal. Una decisión personal e intransferible. Con él, el PSDG perdió su sueño de revalidar gobierno autonómico, pero también fue bajo su batuta cuando se surció a una formación dividida y que llegó por primera vez al gobierno autonómico en el 2005 tras unas elecciones, alcanzando 25 diputados, su mejor resultado.
Pero la derrota de marzo del 2009, no directamente por los socialistas, sino por sus socios de gobierno, los nacionalistas, que perdieron un escaño, supuso el fin de una era, la de Touriño. Dentro de casa, sus críticos no perdonaron y reclamaron relevo, el suyo y el de sus aliados, que poco a poco se fueron cayendo de la primera fila. Leiceaga, Caride, Ismael Rego. 4 años más tarde, las caras al frente del PSDG son otras, las divisiones las mismas y el método para afrontar la última derrota electoral no ha pasado por dimisiones, sino por retar a la dirección de Madrid, convocando primarias y que la militancia decida. Candidatos parece que no van a faltar. El presidente de la Diputación de Lugo, Gómez Besteiro, es por ahora el único que se ha postulado públicamente para sustituir a Pachi Vázquez. Pensé que escapabas. Xa veche que ten un paso na vida. Pero el propio secretario xeral todavía no ha aclarado si repetirá o no, y suenan más nombres. Un rostro joven, el del exalcalde de Cene, Iván Puentes, o el exministro de Justicia, Francisco Camaño. Pero si el PSDG ha cambiado desde la marcha de Touriño, pasando de los 25 a los 18 diputados, no menos lo ha hecho la sociedad gallega. La crisis ha pasado factura y del 12,22% de tasa de paro del 2009. Ahora estamos en un 22,35%. Del crecimiento hemos pasado a la recesión y nuestras arcas públicas sufren muchos más apuros. Su endeudamiento se ha disparado de los 3.900 a los 8.200 millones y por cambiar hasta ha cambiado el hemiciclo con más competidores dentro de la izquierda tras el desembarco de Ague. Nuevos retos para un PSDG que más que nunca busca su sitio. Bueno, sinte que se dilapidou a súa herencia de alguna forma? Bueno, a verdad que sinto que estamos desnortados, ¿no? Faltos do anclaxe dun proxecto pegado ao país, pegado aos problemas reais da xente, que entenda a política como un diálogo permanente cos ciudadanos, coa necesidade de construir en positivo, ¿no? Eso que o que máis me preocupa da situación política actual, bueno, obviamente el drama, ¿no?, que estamos vivindo cada día, de máis paro, de menos cohesión social, de pérdida de dereitos, de recortes continuos, pero sobre todo, políticamente, é que se ten perdido e dinamitado os consensos básicos cos que se construíron a transición política en España, en particular en Galicia, ¿no? O consenso sobre o territorio, o consenso sobre a lingua, o consenso estatutario, todo eso ven saltado polos aires. E cada día máis o Parlamento se está convertindo en un escenario de batalla, de confrontación, de radicalización, ¿no? E creo que el país non se merece isto, ¿no? É dicir, vai justamente no camiño contrario que a xente demanda. A xente demanda un horizonte común e compartido, necesita ver que hai unha expectativa e que dentro desta crisis que é unha especie de L, ¿no?, que estamos en la parte baja y parece que va permanentemente, indefinidamente, estamos ahí sin poder salir hacia adiante, necesita recuperar a confianza na política. Probablemente dependa de moitos factores, ¿no?, pero que non todos están amando o propio espacio político autonómico. Dependemos de España, dependemos cada vez en maior medida de construir unha Europa diferente a que temos, pero ese é o que teríamos que estar discutindo, debatindo, dentro e fora do meu partido, ¿no? E por iso creo que esa forma de facer política, de pensar a política, a que sempre me sentín ligado, que creo que foi a que levou ao PSDG a asumir a responsabilidade de gobernar o país en coalición co BNG, ten desaparecido, desgraciadamente, polo momento do mapa, ¿no? Entón, máis co ligado material de unha educación, de unha sanidade, dun servicio que son fundamentales, máis que ese legado me preocupa incluso a perda de unha forma de entender o que é a política, o que conduce directamente á crisis da propia política, ese divorcio entre ciudadanía e política, no cual temos unha alta responsabilidade. Porque que cree que pensan os galegos desta carreira? Aparecen aí determinados nomes que son os que se están postulando para deixir o partido. Que tipo de mensaxe cree que lle está transmitindo nestes momentos o PSDG aos galegos? A min doeme ver o que ocorre, ou o que eu creo que ocorre, o que percibo na rúa, non? E o que ao mesmo me pasa que cada vez máis o Partido Socialista deixa de interesar, que é o peor que lle pode pasar, non? Hoxe o Partido Socialista non é unha alternativa creíble, ni ten un liderazgo confiable, ou viceversa, non? Non temos nin alternativa real, nin temos un liderazgo realmente confiable. Dicen as enquisas, o acaban de decir as últimas eleccións, calquer medida. Por lo tanto, isto sería o que teríamos que enfocar. Como reconstruimos esa alternativa?
este escenario de esa bruto de golpe, de repente volvernos a liar nunha cuestión interna. Por suposto que defendo claramente as primarias, me parece que a responsabilidade e a toma de decisión de cada militante, de cada ciudadano con seu voto nas súas más, é o mellor que podemos facer en calquer caso. Pero dito eso, non é este o problema creo, do Partido Socialista. Faltan propostas, faltan ideas, faltan alternativas, faltan equipos, falta todo eso. Esa é a tarefa que o partido teria que reconstruir. É outra forma de facer política. Cando fala de crise de liderado, está falando de Galicia só ou tamén está falando do partido a nivel estatal? Bueno, creo que estamos vivindo unha situación no fondo bastante parecida nun e outro espacio, non? É dicir, aquí claramente non dimos conta do recao, pretendeuse pasar páxinas sin pasar, efectivamente esquecendo toda unha trayectoria e todo un traballo para non suplir o por outro traballo e outra trayectoria, sino por la envoltura no enquistamento nos problemas internos de organización do partido, de control orgánico, do poder orgánico do partido, o peor que podíamos ter feito. En Madrid, pois tampouco, desgraciadamente, neste momento temos tomado as medidas que os ciudadanos esperan, non? Que de renovación, eu diría casi non de refundación, as palabras son os de menos, pero a socialdemocracia ten que responder a problemas como son o problema do paro e a desigualdade, non? E ten que responder a un proxecto europeo de unión política, de crear outra Europa, que non é esta Europa que os ciudadanos cada vez ven como un enemigo, non? E cando sabemos que a única solución precisamente a temos en máis Europa, non? Eu creo que temos un grave dilema no espacio europeo, que é o dilema de o máis Europa, unión política, unión económica, integración económica, Europa ou caos, non? Europa ou barbarie, dito a modo de titular. A esquerda non está debatindo a fondo sobre isto. Chámame a atención que non sexamos capaces de presentar un programa común de esquerdas no ámbito europeo. Que difícil, pero unha tarefa inaplazable. Pero como é posible este despiste tan xeralizado? Vostede que coñece moi ben a alma política, digamos, o xeito de enfrentarse ao mundo e a realidade das persoas que deciden dar un paso e dedicarse á actividade pública. Como é posible que non se estén dando conta do que está acontecendo? Bueno, creo que sí que en gran medida un se pode dar conta, estou seguro que hai moitos militantes, moitos compañeros, moito capital humano e histórico acumulado no Partido Socialista como para que non se dé conta. Pero as direccións tenden a perpetuarse, os aparatos a controlar, hai medos a perder ese poder, hai medos ao descoñecido, se xoga de maneira conservadora, nun momento en que justamente creo que corresponde ao contrario, asumir riscos, debatir, lanzar propostas e ser valente, non? Que non oportunista nin desordenado, sino crear realmente un proxecto, un camiño, unha marcha, un horizonte. E hoxe, no país, na gobernación do país, pero tamén na vida interna do meu partido, pois parece que ese horizonte non se vislumbra, non se percibe. Non? Falaba antes de que marchou ese 2 de marzo por sentido da responsabilidade e pode haber quen diga que precisamente por sentido da responsabilidade o mellor é o momento de volver. Non, o decía antes, marchei por sentido de responsabilidade porque creo que alguén ten que facer difusible dunha situación complexa. É certo que se viviu a hegemonía política e ideolóxica da dereita en moitos casos é moi intensa, non? É dicir, a dereita construiu digamos un latiguillo, pero un dogma que repite todavía despasados anos, non? E despois de Feijóo gobernar durante 4 anos, que se presupón que hereda a sí mesmo, sigue falando todavía da herdanza do bipartito, que todavía sigue situando a responsabilidade e a culpabilidade de todos os males de Galicia na herdanza que lle deixaron os socialistas e os nacionalistas. Xa ten mérito, non? Poder salir á rúa e ser capaz de decir esas cousas, e que podan ter algún tipo de crédito en alguén que ganou cunha maioría absoluta exigua, pero ganou e que volveu a ganar cunha maioría absoluta ampliada. Por tanto, terá que responsabilizarse. El, fundamentalmente, o Partido Popular, do que pasa e do que ocurre para ben ou para mal, non? Pero ten unha hegemonía de ideas. Realmente, cando perdimos o goberno, pois o Partido Popular conseguiu que o asumíramos como unha especie de desgracia e derrota ideolóxica, política, dun proxecto e dunha forma de facer política. E creo que ese é un grave error por parte nosa, ceder a esa interpretación e asumir esa tesis que é unha tesis da dereita. Cando perdimos o goberno no 2009, votaron máis galegos a coalición de goberno que votaron ao Partido Popular. Perdese o goberno por un diputado, por tanto, asumir eso
é desarmarse, non? Esa capacidade inmensa que ten a dereita para transformar a base de repetir as mentiras 1000 veces, de ganar a posición dominante, señala como contrapartida pois a debilidade que a veces ten a esquerda para... Claro, pero me está falando do pasado, me está analizando o que aconteceu naquele ano 2009, pero estou falando do presente, desa sensación que teñen moitos cidadáns de orfandade, digamos, e de necesidade de mirar cara a alguén. Por iso a miña pregunta é se non é o momento de responsabilizarse tamén, por exemplo, unha pregunta concreta. Vostede está sendo chamado polo seu partido para opinar sobre o que está acontecendo, porque, entre outras cousas, supoño que o que están faltando son ideas neste momento, non? Está sendo chamado polo seu partido e incluso está sendo chamado polo actual presidente da Xunta para compartir con vostede conversas sobre o que se pode facer? Pois a verdade é que non, estou sendo chamado pois por militantes da PE, da organización, que non como partido, sino en relación con foros de debate, con conferencias, charlas, pois, bueno, con certa frecuencia pois percorro Galicia, en Redondela, en Berín, etcétera, non? Para falar da situación, non do partido, sino da situación económica, política, das posibles alternativas, da construción dunha Europa diferente, absolutamente necesaria. Pero, bueno, a vida orgánica ten os seus canales, non? Eu digo un paso atrás na vida orgánica e certamente pois non, ninguén dentro da organización como tal reclama a colaboración ou a opinión. Que teria que pasar para que Emilio Pérez Touriño dera un paso adiante? Eu estarei sempre aberto en disponibilidade a colaborar, pero nunca a estar en primeira línea, non? Porque creo sinceramente, respondo á súa pregunta, que hai que dar un paso atrás e permitir, de feito, a renovación real dos partidos, das organizacións. Eu, se ora tentara devolver, me convertiría de facto, inda que non o quixera entender, pois nun tapón para que esa renovación sexa profunda e con novas generacións e con novos plantexamentos. Creo que a trayectoria e o que me correspondeu facer xa me tocou e xa o fixen. Estou en disposición de colaborar, de cooperar, de todo o que sexa traballar por algo no que creo, pero creo que a tarefa de liderar lle corresponde a outros. Me gustaría que fora cun perfil perfil de persoas que teñen unha trayectoria, que traballan, que na súa vida realizan un traballo que non sexa exclusivamente o traballo interno dun partido, porque creo que eso dá unha capacidade, unha autonomía e unha independencia que é vital e decisiva para poder liderar unha organización. Bueno, outros si decidiron volver á primeira liña. Estou falando de Xosé Manuel Beiras, que foi un furacán que apareceu de novo na política galega. Enseguida vamos a falar, interésame moito que opina o señor Touriño, o papel que está xogando a AGE nestes momentos na política galega, pero Xosé Manuel Beiras decía esta fin de semana nunha entrevista radiofónica que prevé un estoupido social como consecuencia, entre outras cousas, das impresentables cifras de desemprego e incluso a posibilidade de que aparezcan experimentos nada desexables no mundo da política. Estamos falando de fascismos, estamos falando de populismos. Cree que a cousa pode derivar cara aí? Bueno, realmente depende do que fagamos, non? Entre todos, como sociedade, o que fagan o propio sistema de partidos e os líderes políticos, non? En todos os ámbitos, no español, no galego, no europeo. Vivimos unha crisis moi profunda, non? Crisis económica, decía, crisis social e unha crisis política de divorcio real entre gobernos e ciudadanía. Casi me atrevo a decir, independientemente, según a historia reciente acaba de mostrar, do propio color político de cada goberno, non? A Sócrates, presidente portugués socialista, firmou un memorándum de rescate e intervención de Portugal, que costou o goberno, e a repudia da maioría social, e ahora Pasos Coello está nunha situación prácticamente simétrica e equivalente, non? Zapatero, desde maio famoso de 2010, ten que tomar unha decisión. Ora vemos en que condicións está o goberno de España, Rajoy, non? Que grado de valoración e que desgaste e que desafección ciudadana está provocando. É dicir, creo que hai serios problemas de fondo, non? Pero a resposta, eu creo que non está... Eso crea respostas antisistema, respostas populistas, o reverdecer en outros espacios, pero en calquer caso están aí, no ámbito europeo, de neonazis, etc. Grecia. Por tanto, claro que hai serias dificultades, pero creo que o radicalismo e as respostas radicais tamén en vía parlamentaria
ao final son unha especie de salvoconducto ou un pasaporte para non chegar a ningún lado, non? Creo que temos a responsabilidade e a posibilidade efectiva de reconciliar de novo a política cos ciudadanos, cambiando Europa, cambiando a política, cambiando o modelo de partidos. Decir, creo que se están facendo as cousas para chegar a eso? Porque entendo que é un desexo que está expresando, pero cree que as cousas van por ese camiño as cousas, porque unha cousa é a necesidade que temos, outra cousa é o que está acontecendo, non? Desgraciadamente creo que non se ve ese horizonte, non se avisca ese horizonte, pero terá que verse, non? Terá que verse, o necesitamos hasta tal medida que creo que todo o traballo nesa dirección será pouco. Se non, efectivamente, pois, bueno, hai riscos, non? Riscos sociais, riscos de rupturas, aos que se refería probablemente Beiras nesa declaración. Pero, bueno, para isto non hai ninguna varita máxica, non? Creo que a varita é darse conta, por exemplo, que necesitamos un espacio europeo. Un espacio europeo, porque hoxe cada vez máis está claro que decisións moi importantes, materia de salarios, de reforma laboral, de pensións, que formaban parte do núcleo da identidade nacional española, se están tomando decisións que basicamente se toman no espacio europeo. Un espacio europeo que non ten un goberno que merezca ese nombre, porque non existe goberno europeo, que non existen orzamentos europeos que merezcan ese nome, ni unha democracia europea que podamos controlar e rendirlle e pedirlle contas. Entón, ou construímos ese espacio, porque estamos cedendo soberanía e traspasando democracia nacional hacia unha democracia europea que prácticamente non existe no fondo. Por tanto, temos que construir ese espacio. Esa é a responsabilidade, creo, dos líderes políticos e dos partidos políticos. Esa apelación é fundamental. En España vivimos unha crisis que, dende a transición aquí, vemos que os pilares se están resquebrasando, non? Cales foron os pilares da transición? O autogoberno, é dicir, o Estado autonómico, o sistema de bienestar social, o proxecto europeo, bueno, todo eso se está posto patas arriba, por lo tanto, teremos que abordar, non me gusta o termo, pero unha segunda transición, tenemos que abordar a reforma constitucional, e claro que non é posible que nos metamos dende a prepotencia dunha dereita que ten unha maioría absoluta nunha situación de enquistamento, de falla de diálogo e de non buscar ese horizonte que ha partido. Estamos falando da crise da política convencional, ou polo menos do que considerábamos que era convencional a toda agora. Por que cree que Beiras está conectando desa forma tan volcánica, digamos, ca cidadanía? Bueno, eu non sei se está conectando, non? Sinceramente, non o creo, non? É certo que irrumpe nun momento moi determinado, de vacío, de crisis, dunha oposición que fai agua por todas as partes. Me repito ao anterior, non? Dos resultados electorais, como pode ganar con maioría absoluta o quen preside un goberno que xestiona unha crisis e que conduce ao país á peor situación da súa historia democrática autonómica, digamos, como lo digamos, estamos vindo un auténtico drama de paro juvenil, de desestructuración social, etcétera, etcétera, dun país en declive, en retroceso, e a pesar de eso revalida ampliadamente su mayoría absoluta. É un problema serio dentro da oposición. En ese vacío, bueno, surde o espacio, pois máis menos dunha política de contestación, dunha política hipercrítica, en parte antisistema, en parte non, é dicir que aparece aí cun porcentaxe determinado de apoio. Pero na historia da autonomía de Galicia non vivimos as mesmas circunstancias, pero sí, no fondo, podemos sacar leccións, non? E decía antes, e reitero agora, que desa posición de radicalismo, de confrontación radical co sistema, de confrontación de ideas, pode servir, si que para algo sirve, para levantar unha muralla, non? Para decir, bueno, vamos a parar a dereita. Ahora, de verdade, non a para, pero, bueno, pode tentar parar unha dereita, pero, desde logo, non sirve para construir en positivo nada alternativo á dereita. E que ahora de verdade non a para, pode suceder incluso o contrario, de que alimente a dereita? Bueno, depende. Xa vivimos tempos en que ese tipo de alternativa, ¿no? Donde que se radicaliza, que, como digo, unha especie de pasaporte para non chegar a ningún lado, ao final termina, pues, bueno, creando anticorpos de reacción no corpo social, ¿no? A xente, pues, non é imposible, é inviable, é moi difícil que vexa que haya unha alternativa apoyable, construible, e ao final a xente quere, tempos de crisis, seguridade e confianza. Quere opción, quere futuro, pero tamén quere seguridade e quere confianza. O máis alonsado, justamente, a esa posición
tan de confrontación, tan de levantar murallas, tan de contestación, que é moi legítima, pero creo sinceramente que non contribuye a crear ese futuro. Pero de algún xeito non está canalizando ou visualizando de alguna forma o cabreo que ten a xente ca clase política, ca situación económica, ca resposta que están dando os gobernantes. Non están depositando en Beiras un pouco o símbolo do que lles gustaría facer a eles? Sí, pero eu sempre estive nunha política e creo que do que estamos a falar que o que necesitamos son respostas reales aos problemas reales da xente. Isto que a xente realmente finalmente vai a demandar e demanda, non? Respostas reales, factibles, viables, aos problemas reais do rapaz que ten que marchar, do paro, da empresa, do comercio que ten que pechar, e deso, sinceramente, non se fala, esa alternativa non se vislumbra, nin se construye dende aí. E creo que o déficit e a crítica eu non xa faría a AGE, nin xa faría a Beiras. A autocrítica me afago a mí mesmo, me afago ao meu partido, e, en definitiva, quenes optan por unha posición de alternativa, de construción, de aspirar algún día a gobernar. Eu creo, sinceramente, que dende o Partido Socialista temos que recuperar a capacidade de constituirnos algún día en gobernación dun país, en asumir a responsabilidade de gobernar dun país. Sinceramente, creo que eso non forma parte da preocupación ni dos objetivos de que están facendo política de outra maneira. Sí, a recoller o malestar cidadán, pero o malestar cidadán ten que transformarse en positivo nunha alternativa. E non quero pensar nunha alternativa que non sexa a alternativa democrática, a alternativa de partidos, a alternativa que coñecemos, cunha nova forma de facer política, cun novo xeito e talante de compromiso cidadán, asumindo responsabilidades, dando a cara, cambiando modelos, de todo tipo de comportamento político, de financiamento de partidos, etc. Pero ese é o camiño da contestación, simplemente, eu creo que, ao final, nos vai aportar pouco. Bueno, vostede coñece moi ben a Beiras, ten coincidido moito con el dende o punto de vista profesional, no Parlamento, etc. Sorprendeulle onte a decisión de Beiras de petar no escaño do presidente da Xunta de Galicia? Creo que forma parte da súa personalidade, non? É dicir, é un estallido, digamos, non sei a palabra, non? Tampouco me gusta facer psicología, nin entrar a avaliación do comportamento dun personaxe público, non? Eu creo que, bueno, en certo modo aparece como unha posición de certo grado de descontrol, non? Creo que o Parlamento non é eso, nin nada parecido a eso, nin creo que necesite deso. Eu creo que se está falando dun presidente que, nun momento determinado, bueno, vive a circunstancia de que unhas fotos súas probablemente sexan as fotos que menos quixeran ver os galegos dun presidente do seu goberno, non? Pareceme evidente, non creo que haxa ningún galego que este encantado con ver ao presidente de Galicia colocado nesa posición, con esa compañía, con esas fotos, non? Pero non é necesario dar ese... En todo caso, será o debate que habrá que producir, deben producirse explicacións e dar a cara, que non se dan. A explicación pode resultar inverosímil, pero os ciudadanos non son tontos, e o ven, e o miran, e saben se é inverosímil a explicación. Non é necesario forzar as cuestións hasta ese punto que desacredita a política. Ese tipo de posicións, ao final, no meu criterio, esterilizan o Parlamento, esterilizan a política. A política non é eso. A política é sumar e construir, e poñer alternativas e edificar, non? A confrontación pola confrontación te pode dar un rédito vital, un rédito emotivo, pode ser unha posición de descontrol en un determinado momento, pero creo que sobran e que non é necesaria. Eu non sei se, falando desas fotos famosas de Alberto Núñez Feijóo con Marcial Dorado, vostede sentiu, enténdame ben, unha certa compensación polo que seguro que pasou no seu momento, estou falando do goberno bipartito, por esas outras fotos tamén tan comentadas e que aparte apareceron outra vez na actualidade estes días, nas que aparecía o seu vicepresidente da Xunta con un empresario. Francamente, non, en ningún caso. Xa lle digo, como ciudadano, e penso que trato de ser e entender o que pode sentir un ciudadano do meu país, non? En calquera circunstancia, creo que é un exercicio necesario. Eu creo que a ninguén nos gusta ver a quen hoxe presidente da Xunta nesa circunstancia, nesa situación, nesa foto. Por tanto, en ningún caso me produce a máis mínima sensación de compensación, non?
fago mía unha frase que creo que dixeron daquela e que vexo que o propio presidente do goberno asume como propia, non? Me afaisúa, por tanto me vale tamén, non? De que cada un é libre, é responsable das compañías coas que escolle, coas que sale, non? Tamén podríamos decir aquelo de que sementa ventos recolle tempestades, pero sinceramente, en calquer caso, a política do Lameiro, a política de Barrizal, forma parte de algo que creo que non conduce nunca a ningún sitio positivo, e que non é positiva para a democracia, para o país, para os ciudadanos, para a política. Por tanto, inda que a mí me tocou padecela cunha intensidade extraordinaria que non desexo a ninguén, sinceramente creo que é un camiño que non debemos de percorrer baixo ningún concepto. Tería que ter dimitido Feijóo por estas fotos, como se lle pediu por parte da oposición? Non forma parte da miña tarefa hoxe, non emitir xuicio ou criterio respecto ao presidente, dimitir ou non dimitir, xa hai quen se encarga, non? Están as forzas políticas aí, a súa tarefa, eles sabrán o que fan, e se acertan ou non acertan. Eu creo que non é cuestión, xa digo, para min de dimitir ou non dimitir, é cuestión de que o Parlamento merece un respeto, os ciudadanos merecen o mesmo respeto co Parlamento, porque ao final é o mesmo ciudadanía e Parlamento a través dos seus representantes democráticos, por lo tanto hai que dar a cara, hai que asumir responsabilidades, hai que explicar e saber medir a responsabilidade en cada momento. Sinceramente, me parece que a deriva que está collendo a vida parlamentar nestes últimos tempos non é precisamente edificante, non? Creo que neso ten unha gran responsabilidade quen dirixe o país, quen ten a maioría absoluta. Non pode xogar a dinamitar consensos, non é bo para o país. A tentación dun partido que ten unha maioría absoluta a instalarse na maioría absoluta e negar, de facto, o diálogo, a transparencia, a comunicación, e creo que aí hai unha grande responsabilidade por parte, a verdade, de quen preside o país, que creo que ten que recuperar o tender pontes, dar as explicacións que sexan necesarias e cambiar o xeito e o modo de entender a política, non? Ese modo agresivo, que incluso dentro do goberno é agresivo contra a oposición, creo que lle pode dar réditos, non o sei, pero dentro da Galicia creo que non lle está dando rédito ningún, non? Se o presidente da Xunta actual o chamara para compartir con vostede impresións sobre o que está acontecendo, acudiría? Sin dúbida, non? Sin dúbida, é dicir, a mí me doe extraordinariamente o que pasa no meu país, o do meu partido preocúpame moito, pero realmente o que vivo hoxe en día non son tantos problemas do meu partido que están aí, sino os problemas dos galegos, das galegas, os problemas da ciudadanía do país, non? Fun presidente deste país, por lo tanto, estou sempre a disposición completa e plena de que se o presidente cree que podo ser útil en calquer nivel de diálogo, de opinión, do que Galicia necesite, por suposto. Creo que vai comparecer nesa famosa comisión das caixas. Sí. Como é posible que sucedera o que sucedeu cas caixas, señor Touriño? Cando vostede era presidente, algo cheiraba mal? Bueno, o das caixas hai que falar moi polo miúdo, non? moi a fondo, non? Porque realmente é un proceso terrible de derrumbamento dun instrumento financiero que cumpriu unha función social, unha función económica, unha función de financiador do tecido do país, unha función de inclusión financiera e social. E que derrúmbase o modelo, derrúmbase o sistema. Eu creo que hai un problema de modelo de fondo, non? Vaya por diante que a experiencia galega creo que é diferente a outras, non? Que cando se critica, escoito tertulias, decir en todas partes, non? Que as caixas se estropearon por culpa dos políticos, que utilizaron as caixas, que controlaban as caixas, que as convertiron nun xoguete. A verdade é que no noso caso falo non do goberno que eu presidín só, sino dos gobernos de Galicia, pois que creo recordar que a Xunta de Galicia nunca estuvo no Consello de Administración das caixas, non? As caixas tiñan os seus propios... Hai moita forma de interrelacionarse, non? Non ten por que ser formal a relación, non? Sí, pero non estar nun Consello de Administración nunha sociedade complexa como é unha gran entidade financiera, estar fora do circuito. Pero mandaban moito sobre a política galega os responsables das dúas caixas? Tiñan un papel relevante sobre a política galega. Sobre a economía galega e, como consecuencia deso, sobre a política galega. Tiña un poder económico moi importante, non? Porque, efectivamente, manexaba un volumen de crédito e, por tanto, un posicionamento relevante. Pero condicionaban, incluso, algún tipo de decisións políticas? Sinceramente, creo que non. Non
non é esa a miña opinión, ni a miña experiencia como responsable do país durante ese período de 4 anos, non? No 2008, reconecto co que vostede me preguntaba, no 2008, xa coa crisis, en fin, instalada e coa crisis que empeza tal, sí que empezounos a preocupar, e de feito o Conselleiro de Economía lle pedín que conectara co Banco de España, que é o que ten, como ben sabido, as funcións de supervisión e de... En teoría. Sí. Bueno, en teoría. había que falar moito. Que a quen lle corresponde, non? Efectivamente, hubo un par de xuntanzas, quero recordar, en todo caso, lembro con precisión unha delas, a fondo, co Banco de España, no segundo semestre de 2008, en no Banco de España se nos pide que eles están seguindo, que teñen a supervisión, que están seguindo o plan económico financiero das dúas caixas, que as cousas marchan razonablemente, que non nos preocupemos e que nos dediquemos a que nos temos que dedicar, é dicir, que non interfiramos políticamente. Pero que detectaran algo preocupante. Bueno, estábamos vivindo os primeiros síntomas de un exceso de crédito, de unha expansión importante, por lo tanto, bueno, podíamos intuir que, igual que en outras caixas empezaba a haber problemas, nos conviña poñer a lupa en que estaba pasando aquí, non? Non é que houbera nada concreto que nos chegara, pero sí a apreciación xeral da situación da economía, non? E cando a situación económica entra en crisis, en unha crisis financiera, indudablemente podes pensar, sin temor a equivocarte, que eso pode afectar aos teus instrumentos financeiros, non dos países en concreto. Foi mala previsión, mala forma de xestionar, estou falando agora dos responsables das caixas, ou algo máis? Quero dicir, ten dolo o xeito de funcionar nas caixas de aforros galegas? Bueno, hai moitas cousas, non? Eu creo que o fundamental é un fallo de modelo, e o modelo realmente consiste en que realmente as caixas de aforro teñen unha singularidade, unha entidade que, dito rápido, probablemente cometendo algún error ao explicalo, pero fundamentalmente estamos ante entidades dunha gran importancia, fundamentales na vida económica dun país, na vida social dun país, que, sin embargo, é difícil saber ante quen responden. Porque no caso dunha empresa sabemos que responde ante o accionista e ten unha responsabilidade moi concreta que ademais exerce, en principio. No caso das caixas de aforro, a propiedade é unha propiedade difusa, francamente extraña, non? Os depositantes, as entidades locais, as entidades fundadoras, en definitiva, ninguén controlaba as caixas de aforro. E, por lo tanto, era un sistema de autoxestión ante sí mesmo dos propios xestores, non? E, ademais, o modelo, en particular, apostaba pola profesionalidade, precisamente apostábamos pola non interferencia política sobre eses xestores. Por tanto, aí hai unha responsabilidade extraordinaria derivada da xestión nun momento determinado, difícil, de toda a expansión brutal do crédito, de toda a expansión do modelo inmobiliario, onde as caixas de aforro se volcaron. Probablemente hai unha decisión política que podría ser revisada, tomada no ano 2000, cito de memoria, que foi ir a ese modelo non de integración das caixas nunha, sino crear dúas caixas que a partir de aí empezaron unha competición que logo se torna unha competición malsana, porque é unha competición por crecer, unha competición por ganar mercado, unha competición que desata e conduce a graves erros probablemente na xestión das caixas. Eu creo que eso ten que ver co modelo e co proxecto que conduce a dúas caixas, que xa despois é imposible que se atope no seu camiño, que conversan no seu camiño, porque son competidoras en todos os planos, en todos os niveis. Pero se estamos falando de Caixa Nova, estamos falando de Caixa Galicia, estamos falando do Banco Pastor, estamos falando nos últimos días de Pesca Nova. Bueno, a lista, desgraciadamente, é moito máis longa que todo isto que acabo de referir eu. Así que país vai ser Galiza, cando sacamos desta, se que saímos máis dependente, máis sumiso, con menos capacidade productiva, con menos capacidade de decisión? Cal é o futuro que lle resta a Galiza? Bueno, podemos ver a parte evidentemente dominante da situación, que é unha parte moi negativa, unha parte dramática, non? Desde un punto de vista máis preocupante, que para min é a descohesión social, en fin, este problema dramático, non, de o paro que crece, que afecta a población maior, tamén a población nova, que afunde o noso tecido, que o fai perder, pero que afecta a moitas máis cousas, non?
Por tanto, está eso aí, perdemos instrumentos de competitividad, instrumentos financieros, instrumentos de empresas potentes, o caso desa gran empresa emblemática que foi durante moito tempo Pescanova, que agora se nos cae, desde o punto de vista, bueno, do que está a ocurrir. Esa é a parte, como digamos, obvia, non? Eu quixera, sin embargo, reflexionar e pensar sobre a posibilidade de un país que sigue tendo uns recursos humanos potentes e ben cualificados, que sigue tendo un capital tecnolóxico relativamente significativo, un país que está posicionado no arco atlántico nunha posición competitiva razonable, nun país, por lo tanto, que pode facer cousas. O que necesitamos é percorrer un camiño unidos e xuntos, o que necesitamos é un horizonte e un proxecto que se poda traballar en ir esa dirección. O peor é estar separados, o peor é non ter norte. E hoxe, por eso estamos separados e non temos norte, non? Creo que hai que facer ese esforzo. E sabemos que as cousas dependen ao final de que? Do capital humano e do capital tecnolóxico. O motor do noso desenvolvimento ten que ser a educación, a formación, a recualificación dos recursos, máis que nunca, precisamente no momento de crisis. Unha das palancas do desenvolvimento ten que ser a ordenación do territorio e a protección do noso territorio, todo o contrario a esta lei de costas coa que de novo volvemos a desenvolver a desprotección do litoral e volver ao modelo do ladrillo dos baixos salarios, e temos que ter en conta que necesitamos superar o localismo, o clientelismo, a duplicidade ou a triplicidade de esforzos. Necesitamos unha Galicia en rede. Por tanto, creo que necesitamos un esforzo político moi potente, moi importante, pero que é posible. Es decir, si camiñamos nesa dirección, eu creo que podemos salir, algún día saliremos, en condicións de competir nun novo escenario. Será un novo escenario, evidentemente moi diferente, porque a crise é sistémica, e non me canso de repetir que necesitamos, para que todo eso sea posible, doutra Europa, non? Creo que aí nos estamos xogando gran parte do noso futuro. Se non temos instrumentos de solidaridade compartida en Europa, cal é a razón porque un ciudadano alemán vai cos seus impostos a avalar os aforros dun español, ou por que un ciudadano español cos nosos impostos vamos a avalar o que fai un ciudadano portugués ou griego? Necesitamos proxecto político, necesitamos integración económica. Si o conseguimos, eu creo que podemos, Galicia está nun escenario razonable para poder pensar en que non perdamos pé. Si non, pues entramos no que estamos, nunha fase de declinar que, francamente, fai a ver o mundo con moita preocupación. Estamos rematando xa, pero a ver se me aclara unha dúda existencial que eu teño como consecuencia dos seus coñecementos en materia económica. Como pode un país, e neste caso estou falando de España, como pode un país sobrevivir con 6,2 millóns de parados? Pois, francamente, empeza a ser moi difícil, non? Sin crecimiento económico, sin crecer, sin crear economía, sin aportar entre todos cada vez un pouco máis, cun país que ha entrado en recesión e que sigue en recesión e que se albisca que prolongar a duradeira é moi difícil, non? Eso produce unha fractura social, unha depresión social, e non sei que é máis importante, a fractura social e a depresión que causa, si ou non ter expectativa, ademais de saída. Porque neste momento estamos vendo que parece que o goberno non sabe que facer con España, o goberno de aquí non sabe que facer con Galicia, non? E son mensaxes totalmente negativos. O latiguillo este da austeridade está demostrado que o que conduce ao desastre, ao declive, ao estancamento. Por moito que nos apretemos o cinto, canto máis nos apretemos, menos posibilidades temos. Por tanto, é difícil soportar. Quen o está soportando? Bueno, está soportando os maiores, está soportando as familias, o está soportando unha caída do nivel de vida extraordinario, o está soportando tamén en parte certo grado de traballo encuberto, pero en definitiva é unha fenda social, é unha herida que nos desangra, non? E que non podemos soportar de maneira permanente. Por tanto, temos que volver a crecer. E para volver a crecer temos que cambiar de modelo e atopar un modelo de crecimiento. E para atopar ese modelo de crecimiento que pasa, como digo, pola innovación, a internacionalización, pola educación, pola formación, pola cualificación, para facer eso necesitamos dunha Europa diferente. E creo que aí é onde nos estamos xogando todos o futuro, porque o paro é un problema gravísimo en España, pero un problema que se está estendendo ao conxunto da Unión Europea. Mentras a Unión Europea o único que nos trae a mensaxe de restrinxan cada vez máis, pois vemos o que pasa en Portugal, en Grecia,
Francia ahora, Italia. en Italia e ao lado, etc. Bueno, quero rematar co título dese libro de memorias que escribeu recentemente, transcurridos casi 4 anos da súa marcha do goberno galego, Futuro é posible, que demostra que un home optimista, Emilio Pérez Touriño, en esta conversa que estamos mantendo, fala moitas veces en condicional, si conseguimos isto, si facemos isto, si... E se non facemos todo isto, se as cousas siguen como está nestes momentos, se non hai un cambio de rumbo, que pode pasar? Nunca me gustou tratar de adiviñar o futuro, non? Sino construir futuro. Entón, poñerme na peor das predicións, na hipótesis de que non somos capaces, creo que é unha mala mensaxe, non? Dende logo, nunca quixen dar e non a vou a dar. Creo que a mensaxe ten que ser unha mensaxe de compromiso, positiva, de reorientación. Para iso que me gusta decir, que cada día reitero máis, non? Necesitamos percorrer unha parte deste camiño xuntos, non? E non entendelo así, dende que nes teñen o liderazgo político é dunha gravedade inusitada e dunha irresponsabilidade extraordinaria, non? O país demanda dun horizonte de consenso, dun horizonte de concertación. O goberno parece que se sinte, cando ten maioría absoluta, cómodamente instalado. Pero, bueno, 6 millóns de parados, o crecimento desta fractura social vai cada día chamar con máis forza e obligar a que ese cambio se produza. E se non, insisto? Négome a admitir esa visión negativa e desesperanzada, depende de nós, non? Por tanto, a responsabilidade dos ciudadanos tenemos que despertar, non? É dicir, aos políticos, hasta aquí. Queremos máis Europa, queremos que ustedes respondan, queremos o seu compromiso e exixir responsabilidades. Emilio Pérez Touriño, un auténtico placer compartir espacio con vostede, moita sorte. Gracias. Imos facer unha pequena pausa de publicidade, a volta seguiremos falando de economía. Hoxe estivo por aquí un dos que máis manda en Europa, que é o ministro de Economía alemán, así que falaremos tamén desas alertas dun posible estoupido social das que hoxe falaron aquí os partidos políticos galegos. Hasta ahora.